Bueno, pois bos días de novo. Acompáñame esta vez Belén Bermejo, que é a coordinadora do ciclo Flor Nova do Remonceiro Ibérico, que chega xa a súa segunda edición, e que ademais é a xerente de Sirgo Torcendo, que é a empresa que organiza este proxecto, unha iniciativa que se desenvolverá dende mañá día 8 ata o día 16 deste mes de outubro, e que é un proxecto que vai a chegar a parroquias de Compostela, pois as manifestacións literarias de carácter oral transmitidas desde finais da Idade Media ata os nosos días. Estamos, como veredes, porque nas últimas 2 semanas presentamos varios proxectos que todos de moitísima calidade, que o que plantexan é descentralizar o proxecto cultural que temos na nosa cidade hacia outros ámbitos do noso término municipal, do noso concello, non? Presentamos aí nada pois a exposición de Adolfo Enríquez en Conxo, unha exposición itinerante que vai percorrer 12 barrios e parroquias de Compostela durante este mes de outubro tamén, que presentaba o antes e despois da rehabilitación, da restauración maravillosa da nosa catedral. Presentamos, bueno, hai un mes e pico tamén aquí ca Central Folk, o programa de Jazz na Rúa, que levou a San Xoán de Fecha a Pedra que Fala, un concerto extraordinario que tivemos a fortuna de que fixera moi bo día aquela mañá de domingo, e que gozara pois moitísima veciñanza, non só de aí, sino de outras partes do noso concello, máis cousas tamén, porque estamos traballando agora xa con este proxecto que permite disfrutar en 3 parroquias de Compostela, creo que en Lavacolla, en Barciela e en Villestro, en 3 igrexas preciosas que tamén serve para poñer en valor ese grandísimo patrimonio monumental que temos, non? A parte do patrimonio oral e do patrimonio musical que son as connotacións que ten este proxecto que agora presentamos. A cultura galega debelle moitísima tradición oral, e sen esa tradición que pasou de pais a fillos, dos avós e sobre todo das aboas e os netos e netas, o noso patrimonio literario e musical pois sería distinto e moitísimo menos rico sin esa tradición, non, a través das outras xeracións anteriores, non? Para nós é unha obriga recuperala, porque con ela recuperamos tamén pois a nosa historia, a nosa identidade como pobo, e tamén é un deber difundila pois as novas xeracións, e para iso pois o Concello de Santiago este é un proxecto que se financia a través das axudas que sacamos na convocatoria do Concello. Pois é realmente unha satisfacción pois poder colaborar nun proxecto co que tamén cumprimos ese gran obxectivo da Concellería do que falei antes, que descentralizar pois a cultura, non? Que as diferentes accións culturais que programamos pois estén presentes tamén nos nosos barrios e nas nosas parroquias, pois é un dos obxectivos principais, non? A inauguración de Flor Nova do Romanceiro Ibérico terá lugar mañá, creo que é a 6:30 da tarde, na igrexa de San Paio de Sabueiro, en pleno camiño de Santiago, en Lavacolla, cos cantares de Francisco de Romualdo e Miro Casabella. E a semana seguinte será na igrexa de San André para pechar este interesante programa en Santa María de Villestro. E falta tamén Barciela, o sábado en Barciela, non? Os concertos creo que son todos de balde, únicamente hai que facer, existe tamén unha colaboración entre a Central Folk e Belén Bermejo e este maravilloso proxecto, porque será a través da plataforma de a Central Folk onde se poderán facer as reservas, porque
seguimos, aínda que todo está normalizándose, pero hai que seguir tendo un control dos aforos e das persoas que asisten a estas actividades, non? Decir tamén que se van a gravar os 3 concertos e que se emitirán ao longo do mes de outubro. Non os concertos, as actividades digitais. Os concertos non, son presenciais. Bueno, pois como de todos os detalles ben os coñece polo miúdo, nos vai a falar agora de toda esta importante produción. Pois moitas grazas, Mercedes, pola presentación. Este proxecto, Flor Nova do Romanceiro Ibérico, consiste nun conxunto de actividades, como decía, tanto presenciais como digitais, que desenvolvemos dende Sirgo Torcendo coa colaboración da Central Folque, e que xira alrededor desta manifestación literaria do romance que, bueno, afonda as súas raíces na Idade Media, se foi transmitindo ao longo dos séculos e chega ata os nosos días, transmitida en parte oralmente, en parte non, en parte codificada, pero digamos que a oralidade é unha parte fundamental na transmisión desta manifestación. O programa engloba concertos, palestras, vídeos formativos, vídeos de divulgación, se desenvolverá nestas 2 semanas ao longo dos días 8 e 9, 15 e 16 de outubro. É a segunda edición dun proxecto que xa se celebrou na súa primeira edición na Coruña en 2019 e que agora retómase para seguir afondando no que é esa tradición literaria alrededor dos romances dende moi diferentes perspectivas. Dende os romances de corte máis tradicional até as últimas achegas que se fan xa dende a contemporaneidade polos artistas, cantores contemporáneos a este xénero, pasando polos romanceiros do Renacemento, tamén polo que foi o proceso de asimilación ou de recepción dos romances en Latinoamérica, a versión dos cantares dos romances de cego que forma parte tamén desta tradición, desta transmisión do xénero do romanceiro a través deses cantores cegos que se acompañaban da zanfona, do que teremos un exemplo tamén na programación. No que é apartado de escénico presencial, contamos con artistas tanto galegos como convidados. Artistas convidados temos a Diana Baroni, que por certo xa estivera no ciclo de órgano hai uns meses, unha cantora investigadora argentina que está especializada no folclore latinoamericano, que estará acompañada de Rafael Güell, tamén un experto e coñecedor desa tradición musical latinoamericana, que estarán na igrexa o día 15 na igrexa de Santo André de Barciela. O grupo 1500, que vai abordar un pouco máis esa parte historicista do que é o romance, que é un grupo especializado na interpretación históricamente informada de repertorios antigos, dirixido por Andrés Díaz, donde se vai facer un programa no que se vai facer un percorrido desde o que poderían ser as orixes na Idade Media do romance, neses xéneros narrativos e toda a tradición alrededor dos Minnesänger, dos cantares de siesta que se foron transmitindo en Centro Europa, pasando polas cantigas de Santa María, que tamén teñen esa componente narrativa, ata chegar ao século no que xa se produce a eclosión do romance, onde se codifican, onde se lle pon música e se compoñen textos por autores moi importantes no século XVI, no Renacemento, en concreto na Península Ibérica. Alba María, Queco Díaz e Miro Casabella xa abordarán o romanceiro dende outra perspectiva, do romanceiro tradicional galego, de transmisión oral,
e tamén de nova creación, porque eles mesmos son creadores de romances desde unha perspectiva xa moi contemporánea. Canda eles estará nunha previa ao concerto de Miro Casabella, mañá, venres, Francisco do Romualdo, que é un cantor de romances invidente e que perpetúa esa tradición que se transmitiu tamén entre as persoas invidentes, pois, de contar historias, narrar historias en forma de romance. Xunta a esta programación presencial hai tamén unha programación digital que comentábamos antes que se irá publicando ao longo deste mes de outubro a través da canle de YouTube de Sirgo Torcendo, donde, bueno, haberá diferentes vídeos de carácter divulgativo, donde participarán persoas expertas desde diferentes ámbitos para abordar desde diferentes perspectivas esta cuestión dos romances. Teremos, pois, dende José Luis Forneiro, que é profesor da Universidade de Santiago, Andrés Díaz, o director do Grupo 1500, que tamén se achegará desde unha perspectiva histórica ao romance. Teremos tamén a Diana Baroni, que como experta en folclore latinoamericano tamén vai facer a súa achega ao que foi esa recepción dos romances no novo mundo, no mundo recén descuberto no século XVI. Estes concertos teñen a particularidade de que se desenvolven no rural compostelán, que, bueno, para moitos e moitas das compostelas é descoñecidísimo, non? E ten espazos fermosísimos e de moitísimo interese. Neste caso escolléronse 3, que son Lavacolla, San Paio de Sabugueira, que está en pleno Camiño de Santiago, por ali pasarán, mentras Romualdo canta, probablemente algúns peregrinos, moitos deles en bicicleta, polo que podemos observar estes días. Temos outra igresiña moi interesante que en Santo André de Barciela, que xa está no linde con Sigüeiro, pero ainda pertence a Santiago. A última parroquia. Sí, que despois está o río e xa non hai máis. A verdade é que é unha igrexa interesante, de 1917, bueno, pois interesante de coñecer, por suposto de asistir aos concertos, que van ser 2 os que se desenvolvan ali. Por último, Santa María de Villestro, que tamén é unha auténtica xoia que temos aí no Val da Maía, nunha localización fermosísima, unha igrexa de finais do 18, comezos do 19. Bueno, esta será, en suma, a programación. Hai unha última actividade digital que quero mencionar, que é a de Alba María, que é unha actividade, ademais, formativa, donde ela vai dar as claves para que podamos, cada unha de nós, incluso compoñer o noso romance, vai nos a leccionar nesta materia. Penso que pode ser moi interesante, unha actividade digital que se poderá ver pronto nas canles de YouTube. As reservas se fan a través da página web da Central Folke e bueno, pois os vídeos iránse publicando ao longo do mes de outubro. Hai que decir tamén que hai unha cousa moi interesante, que a colaboración non é únicamente ca Central Folke, senón tamén co Centro de Estudos dos Ancares, non? Sí, sí. A asociación que ali é o meu originaria de por ali, e é certo que se está facendo unha labor tamén importantísima. Sí, e ademais se fai, se colabora coas parroquias, porque, bueno, as 3 parroquias, os seus párrocos, Santo André de Barciela especialmente, porque ali se fan dos concertos, Santa María de Villestro e o párroco da terceira de Lavacolla, de San Paio da Sabugueira, colaboran tamén na organización, por suposto, na cesión dos espazos e bueno, pois en todo aquilo que poden axudar. Algúna pregunta? No, aquí temos un tecido musical intenso que colabora, intercambia e participa en moitos proxectos conxuntos que ao final son proxectos comunes, non? Sí, bueno, somos
as persoas que somos, que traballamos en cultura e desenvolvemos Claro. diferentes proxectos, ás veces coincidimos, Claro, incluso claro. varias persoas. Bueno, sempre está o selo persoal, o mellor, Claro, aquí das está. persoas que desenvolven os proxectos e se nota, claro, que seguimos coas nosas ideas, coas nosas temas e desenvolvendo. Bueno, pero aquí non sei se procede falar, porque non ten espazos sonoros, pertence a outros ámbitos, Claro. a outras instancias administrativas, pero bueno, acábase de desenvolver a programación agora mesmo Da Diputación, da Deputación da Coruña, claro. sí. Nos facemos moitísimas cousas na Deputación. Onte estivo o deputado de contratación para presentar o Festival Galicreques e mañá, bueno, estamos constantemente participando e confluindo en moitísimas propostas culturais tamén ca Xunta, non? Neste momento ou facemos as cousas de forma partillada e colaborativa ou senón é moi difícil de sacar adiante nada. Vale. Sí? As axudas para ARI, cal creen que será a demanda? Que partes quedan por arranxar? Entendo que esta pregunta responde á publicación no DOCA das axudas da Consellería da Xunta de Galicia que se aprobaron creo que o xoves pasado e que se publican agora. Decir que Santiago de Compostela vai a recibir nesta convocatoria creo que máis do 25% do total para toda Galicia e iso para nós é unha declaración de intencións. Eu creo que son algo así como, ao mellor equivoco, pero creo que eran como 1.800.000 euros, máis ou menos, creo. Demanda, si, temos aínda moito que facer nas áreas de rehabilitación integral. Temos 4 áreas de rehabilitación integral, a cidade histórica é a primeira, que en todas as convocatorias temos máis demanda que recursos, esgotamos todos os nosos recursos. Despois está a primeira área de rehabilitación integral non vinculada ás cidades históricas, que foi a que declarou a Xunta a petición nosa en Vistalegre, que falta moi pouquiño para que colmate ese proceso de rehabilitación. Creo que deben de faltar como 4 ou 5 comunidades. Xa teñen todas as ascensor, xa se rehabilitou a envolventas, cubertas, todo eso, todo o que está vinculado á eficiencia enerxética. A seguinte foi Pontepedriña, onde se está iniciando, de feito se está executando agora o primeiro ascensor, e a cuarta é a de Vite, que, aínda que se fixo moito antes da súa declaración, algunhas comunidades incorporaron os ascensores e fixeron obras de rehabilitación integral, pois vai máis lento, porque son ámbitos moi grandes, son procesos moi lentos, e tamén hai que decir que son áreas bastante deprimidas económicamente, que necesitan un apoio adicional, non? Nos esperamos darlle un impulso moi importante, pois tutelando as comunidades de veciños para que se animen a participar. É certo que teñen que, hai cuestións que estamos intentando solucionar a través de acordos e convenios con 2 entidades bancarias neste momento para o adianto que teñen que poñer cada un dos propietarios para poder acometer as obras, e para moitas familias pois supón unha inversión que moitas veces non teñen e, polo tanto, é unha dificultade moi grande. Decir eso, que imos centrar todas as nosas enerxías en Vite e en Pontepedriña, porque están empezando. Cando empezamos con Vistalegre, hai 10 anos e algo, creo, empezou igual. Había moitas dificultades, había interés e necesidade, pero había que solucionar un montón de problemas, como eran as terrazas, como era poñer pois en onda a todo o mundo e que todas as comunidades pois estiveran ou
en sintonía os diferentes propietarios para poder empezar a tramitar esas axudas, encargar os proxectos e todo iso, non? Un proceso que como decía, xa pois dura máis de 10 anos e que agora xa se ve pois un ámbito novo, restaurado, pois é o que queremos facer con as outras dúas áreas de rehabilitación integral. Hai que decir que tamén en paralelo, por eso hoxe tivemos unha reunión moi longa na Casa Elisa Ximena, con toda a estrutura que temos do servizo de rehabilitación, porque enfrentámonos non únicamente con esta convocatoria da Xunta de Galicia, senón tamén con un Real Decreto que se publicou onte no Boletín Oficial do Estado, onde se regulan, o marco legal, onde se regulan todos os programas de axuda en materia de rehabilitación residencial e en vivenda social, dentro dese plan de recuperación, transformación e resiliencia, onde, estamos neste momento en un texto intenso e longo que estamos analizando, porque van a vir moitas axudas, como sabemos, para a rehabilitación, e polo tanto temos que estar moi preparadas para poder sacarlle o rendimento que necesitamos a todos os cartos que virán posteriormente e de forma inminente, polo que se está falando, para poder ofrecer a estes barrios, estes edificios, estas vivendas, a rehabilitación que necesitan e que merecen, non? Iso é o que teño que decir ao respecto, non? Este decreto fala de barrios, fala de edificios e fala tamén de vivenda nova, de vivenda social, de vivenda de protección. Os beneficiarios directos van a ser as comunidades autónomas, por lo tanto, aproveito a ocasión tamén para decirle a Xunta de Galicia que se poña un pouco as pilas, porque evidentemente temos que estar todos preparados para poder sacar adiante estes recursos excepcionais que nos permitirán resolver todos estes problemas que se viven en estas áreas de rehabilitación integral, non? Non sei se hai algunha pregunta máis. Pois, moitísimas gracias.